Esta é a historia duns pais coraxe que loitan sen descanso pola súa filla. Vera ten 3 anos e a pequena de 2 irmás e padece a síndrome de Numan. Trátase dunha enfermidade rara, unha mutación xenética que no seu caso tradúcese nunha miocardiopatía hipertrófica. Foi diagnosticada pola miocardiopatía ao pouco de nacer. Xa había señales, pois cara ao final do embarazo a miocardiopatía estuvo dando señales de que estaba aí, pero non había un diagnóstico claro. Do síndrome tampouco, sí que algo se estaba sospeitando, pero non era claro. Hasta que ela naceu, fixeronse as probas genéticas e a miocardiopatía, diagnosticouse. A enfermidade marca dende aquela a vida da pequena e dos seus pais. A maiores disto, dende que naceu, ten problemas para alimentarse por mor dunha disfaxa e dende os 6 meses comezou a sufrir síncopes. Nos primeiros anos de vida, non chegamos á parte de escolarizarla, non había, tiñamos que cuidar a nos na casa, un dos dous. Agora, con 3 anos, Vera si puido ser escolarizada aquí no colexio Julia Becerra Malvar de Ribadumia. De momento vai só un par de horas ao día e precisa de atención específica. Porque o que nos queríamos era, que se fora integrando, que fora criando a súa tribo, que tuvera un desarrollo como calquer nena. Ela vai medrando, é unha nena de 3 anos como calquer meniño que o que quere ir ao cole e xogar, non? Co inicio do curso, Educación respondeu a esta necesidade. Vera estaba atendida por unha enfermeira. Levábamos 2 semanas de cole, vindo 2 horas, con unha enfermeira estupenda, e coa cuidadora tamén, que a nena, o segundo día, que teño que marcalo porque é super importante. Miña filla o segundo día do cole saleu e preguntámoslle, que tal, Vera, como estás? Mamá, soy feliz. Pero a felicidade desta familia durou máis ben pouco. A enfermeira tivo que coller unha baixa e Educación polo de agora non mandou sustituta. A nós non nos chamou nadie. A nós dinos o colegio ou a enfermeira, mira, eu estou de baixa. Nós chegamos con a nena aquí ao colegio e sabemos que non hai enfermeira. Nadie nos chamou de Educación, mira, pasa esta situación de que a enfermeira colleu unha baixa. Eu entendo que non é cousa de que me teña que chamar o cole. Agora pide unha solución definitiva para que esta situación non teña impacto psicolóxico social na menor ao tempo que eles poidan atender os seus traballos en condicionantes. Non pedimos un parche, queremos unha solución permanente no tempo. Non digo que a solución a teñan no momento exacto, pero que a vayan pensando. Porque nestes momentos son os pais os que fan garda cada mañá ás portas do centro para que a súa filla poida ir ao cole. Se nós non viñéramos a pasar esta hora e media que está ela dentro, hoxe tampouco non podría vir. Pero explican, esta situación é insostible. Non temos capacidade para estar facendo isto sempre, pero vímonos obligados a facelo. Agradecen o apoio do persoal do centro, pero lamentan que ninguén de Educación se puxese aínda en contacto con eles. Agora van solicitar unha reunión para buscar unha solución. Estamos pendente hoxe para mandar o escrito pendiente de que tamén unha vez o mandemos, que nos den unha resposta e que teñan o desexo de reunirnos con nós e de que busquemos a solución. E mentras agardan por esa resposta, eles comprométense a seguir aquí cada mañá ás portas do colexio para que a súa filla poida vivir a súa vida como a calquera outro neno de 3 anos.